Ola, moi boas. Moi boas. Somos Sergio e Nuria e xuntos formamos Toxío, que é esta canlena que nos estás vendo, ademais dun blog de viaxes no que nos compartimos as nosas aventuras. E desas vimos falar agora mesmo. Fixemos unha viaxe de 5 meses na cal atravesamos múltiples países, 7 en concreto. E hoxe vimos falar de 3 das experiencias máis top que vivimos nesta viaxe tan especial. E estas as adiantábamos tamén nun artigo que escribimos falando un pouquiño de todos os detalles de que supuxeron estes 5 meses para nós e tes o enlace na caixiña de información por se lle queres botar un ollo. Imos aló. A primeira destas experiencias top foi a visita á maravilla do mundo, Petra, en Xordania. Verdade é que foi unha visita espectacular. Visitamos moitos monumentos nestes 5 meses, estivemos no Taj Mahal, que é outra maravilla do mundo, pero o feito de ter a experiencia completa en Petra, da camiñata, da cantidad de kilómetros que fixemos xa foi espectacular de por sí. Fixémolo durante 2 días, porque hai varias posibilidades, pero consideramos que en un día é imposible ver todos os monumentos e todas as rutas sendeiristas que tes en Petra. E a verdade é que Petra é tan impresionante como a pintan. A verdade é que un dos nosos medos era chegar ali e ter un poquinho esta sensación de pois era isto, porque ao final moitas veces cando che venden tanto un sitio, pois tes ese medo de que ao final non sexa tanto. Petra foi todo iso e máis. Para chegar tes que camiñar polo Sil, que é o desfiladeiro típico que vemos que ten 1 kilómetro polo medio das pedras, é precioso, e cando chegas comezas a ver o tesouro, que é como o punto máis icónico de Petra, deixache sin respiración. Eu creo que vámolo deixar aí. Sí. Realmente Petra é moitísimo máis que isto. Isto é como o punto máis icónico, é tan impresionante como parece, pero Petra son kilómetros, kilómetros e kilómetros nos cales moitos dos cachos vas a estar só facendo camiñatas de sendeirismo por un relevo tan diferente do que estamos acostumados realmente. Única pega que lle poñemos a Petra é o tema da explotación, tanto infantil como animal. Pódese ver en moitísimos dos recunchos de Petra, especialmente no Tesouro, onde hai máis número de turistas. É unha auténtica tolemia, tanto infantil como animal, e a verdade é que xa profundizamos moitísimo máis sobre o tema nun artigo que deixamos tamén na caixiña por se lle queres botar un ollo. O custo da entrada a Petra depende tamén de como a collas. Podes comprar a entrada por separado, pero a nosa recomendación é que utilices a Jordan Pass. A Jordan Pass é unha tarxeta que mercas a través de internet e que che vale para mercar, por unha parte, o visado para entrar en Xordania e por outra, a entrada a Petra e a moitos outros monumentos. Nos mercamos unha Jordan Pass cada un, co visado a Xordania e 2 días para Petra, e saliunos por 78 dinares xordanos por persoa, que veñen a ser máis ou menos uns 98-100 euros. De todos xeitos, tes máis información sobre a Jordan Pass, sobre Petra, sobre o noso paso por Petra, neste vídeo que queda aquí ao carón de Nuria. Experiencia número 2, vivímola na India, que foi o seguinte país ao que fomos. En concreto, na zona central, oeste, cerca de Mumbai. De feito, podes ver un artigo sobre esta ruta en concreto moitísimo máis completo no noso blog tamén, que sei que estamos mencionando un montón, pero a verdade é que o vas a agradecer porque esta ruta non é das cousas máis turísticas e non hai demasiada información nas redes sobre o tema concreto. Recomendamos moitísimo que te chegues por aí porque despois de 5 meses viaxando, este foi dos puntos máis especiales para nós. Viñamos dunha convalecencia médica, eu estive enfermo en Agra, tive unha intoxicación, paseino bastante mal, pasámolo bastante mal. A verdade é que a ruta por Calabantin foi unha superación personal, porque a verdade é que sí, que é durísima, tamén ten certo perigo, pero a sensación cando chegas arriba ao cumio é espectacular. Ten unhas vistas fantásticas, un entorno natural entre as xunglas, con ese clima tropical que hai pola zona, que, merece completamente a pena. Ao mellor a única pega que lle poñemos é a cantidade de contaminación que hai. A India en xeral é un país que está moi contaminado. Obviamente isto é unha xeralización porque a India é inmensa, pero sobre todo en torno ás grandes cidades que son Mumbai e Delhi, a contaminación é abrumadora, e esta en concreto non está moi lonxe de Mumbai e podese notar a contaminación no aire dende o alto. O custo desta ruta, pois basicamente vai che custar o que che leve chegar hasta aí, porque terás que ir en transporte privado e está no medio da nada, se chegas hasta aí vai ser en transporte privado, e despois de que leves un par de kilómetros dentro da ruta, aparecerá un lugariño no cal teñas que pagar 100 rupias, que é como 1,25 € máis ou menos. E a terceira e última experiencia desde o punto de vista cronolóxico é a nosa ruta en kayak a través do Mekong para ver os golfiños de auga doce. Se xa o feito de facer kayak polo Mekong soa espectacular, pois imagínate para ir ver a uns animais en perigo de extinción, hai moi pouquiños e velos no seu entorno natural sen invadir excesivamente o seu hábitat, pois convírtese nunha experiencia, pois o que foi esta, inesquecible. Creo que foi das máis impresionantes, realmente creo que poucas veces me emocionei tanto facendo unha ruta tan simple, que ao final é remar.
que é algo que a mí me gusta facer, pero a emoción que lle dou todo o contexto foi... Compensa moitísimo máis facer como fixemos nós o avistamento a través de kayak e chegar á zona dos golfiños, moito máis que facelo a través dos ferris turísticos que ao final, bueno, pois é unha invasión do seu hábitat, estás contaminando máis, é bastante máis invasivo que o kayak. Realmente parte negativa a esta experiencia non temos ningunha. A verdade é que estamos moi contentos. A experiencia en concreto valeu uns $19 por persoa e nos fixamos a través de Silver Dolphin, que é unha axencia realmente local. Se vas ali, recomendamos que busques axencias locais e que saibas que o beneficio que ti estás dando a eso se vai á conservación destes animais e tamén á riqueza do pobo en concreto e dos seus habitantes. E a maiores despois tes que pagar outros $7 no lugar concreto no que están os golfiños para pagar para a súa conservación. Pois ata aquí as nosas 3 experiencias como máis top favoritas destes 5 meses. A verdade é que eu xa solo recordarles me emociono un montón. Sí que temos moitísimas máis para compartir que poden dar para bastantes máis vídeos, pero bueno, queríamos traer estas 3 que consideramos as mellores. Así que se che gusta moito este vídeo, fáinolo saber, xa sabes como. Recorda que nos podes seguir en calquera das nosas redes sociais ou en todas e vémonos no próximo. Ata pronto! ¡Mua!